Boa noite, benvidos á serie de entrevistas que estamos a facer en Telelugo de cara ás eleccións europeas. Hoxe acompáñanos Ana Miranda, candidata polo BNG ao Parlamento Europeo. Boa noite, Ana Miranda, e benvida a Telelugo. Boa noite, moitas grazas. Bueno, parece que a cidadanía percibe un pouco de xeito alonxadas as eleccións europeas e tamén o Parlamento Europeo. Que é o que se decide nese Parlamento Europeo que sea verdadeiramente relevante para os galegos e tamén para os lucenses? O Parlamento Europeo ten competencias, por exemplo, en materia de orzamento. O orzamento comunitario que decide sobre políticas tan importantes como a política agraria, que a provincia de Lugo pois ten unha importancia enorme, non? No caso das explotacións gandeiras e leiteiras. Políticas en materia de transporte, que son moi importantes tamén para os lucenses e para os galegos, porque, efectivamente, a provincia de Lugo non está ben comunicada coas redes de transporte galegas, do Estado e europeas. Políticas en materia ambiental, políticas en materia cultural e tamén políticas en materia pesqueira que afectan fundamentalmente ao norte da provincia de Lugo, a lugares como Celeiro e Ribadeo, non? Fundamentalmente, Burela. Polo tanto, o Parlamento Europeo ten unhas competencias moi definidas, vai ter máis a partir desta legislatura e é importantísimo que Galiza, a través do BNG, este ali representada. Hai un certo desencanto, digamos, coa política por parte da cidadanía e aquí en Galicia, tamén no País Vasco, vimos de rematar dunhas eleccións autonómicas. Segundo as enquisas, vai haber unha forte abstención nestas eleccións ao Parlamento Europeo. Que pode significar unha abstención elevada nestes comicios para a representación galega en Europa? Estas eleccións europeas deberían de ser un aliciente importante para a participación, porque a cidadanía galega ten que ser consciente de que son unhas eleccións nosas, son unhas eleccións importantísimas, onde se van decidir o futuro dos fondos estruturais, o futuro da política agraria e da política pesqueira, e polo tanto temos que ser activos participantes nestas eleccións do 7 de xuño. E ademais hai unha cuestión moi importante: os sectores productivos galegos foron abandonados polo Partido Popular e polo Partido Socialista nos sucesivos gobernos do Estado, e polo tanto temos que ter unha representación do Bloque Nacionalista Galego para defender a eses sectores productivos afectados tanto pola crise, para defender as galegas e os galegos e tamén para ter unha voz galega en Europa. Dentro desa Eurocámara, cal é o papel que xoga Galicia e, polo tanto, cal é o traballo que pode desenvolver vostede ali en Europa? Pois, dende que o Bloque Nacionalista Galego non está oficialmente na Eurocámara, dende o ano 2004 o papel de Galiza desapareceu da Eurocámara, porque realmente nin os deputados do Partido Popular nin os deputados do Partido Socialista desenvolveron unha labor de defensa das cuestións económicas, sociais, dos sectores productivos e das cuestións medioambientais galegas, senón máis ben se limitaron a cumplir as órdenes dos seus partidos, a votar moitas veces en contra de cuestións galegas e, polo tanto, compre a necesidade de que o BNG este ali. Todo o mundo sabe, porque así pasa no Congreso: cando o BNG está, Galiza está; se o BNG non está, Galiza non está. Polo tanto, nese baleiro legal, político que quedou dende que o BNG non está no Parlamento Europeo, na Eurocámara, polo tanto, compre devolverlle a voz propia, galega, sen intermediarios, sen actuar con mandatos de ningún partido, senón con mandato do pobo galego, para ter representación de novo na Cámara Europea, para poder falar directamente en nome dos sectores productivos e da xente galega, da xente normal. O Parlamento Europeo está a examinar esa política pesqueira común. Cales serían as directrices que se deben tomar para revisar esta política pesqueira común e non levar desvantaxes a un sector productivo tan importante como é o pesqueiro aquí en Galicia e tamén na provincia de Lugo? Efectivamente, o sector pesqueiro sofre unha grave discriminación porque xa dende a entrada na daquela Comunidade Económica Europea, hoxe Unión Europea, o sector pesqueiro galego foi unha moeda de cambio novamente, como falaba antes no caso do sector agrogandeiro. E, polo tanto, foi unha moeda de cambio porque se asumiron unhas cotas pesqueiras que non eran paralelas nen proporcionais á importante frota pesqueira que existía en Galiza. Unha frota que era a primeira de toda a Unión Europea
e na que non se respetaron pois, nen esa capacidade de frota, nen as artes que tiña os mariñeiros galegos en todo o mundo e que incluso foron copiadas por outros estados. Por lo tanto, fixose xa de entrada unha mala negociación. E agora, neste momento de crise, no que xa había un atraso estrutural dende a negociación do 86, asistimos a unha falla de axuda pública, a unha falla de intervención pública en materia, por exemplo, de renovación da flota. Nos propomos, o BNG, que se faga unha reestruturación do sector en base a criterios sociais e non en base á política de desguaces que se viña facendo e que tanto afecta aos nosos portos, tamén aos portos de Lugo, por suposto. E, ademais, en base a un control das importacións que están afectando tanto a nosa frota. E propomos, así mesmo, que se reforme o Fondo Europeo de Pesca, que é un fondo estrutural, un fondo que depende dos fondos comunitarios de axuda, para que se teñan en conta criterios sociais, criterios de modernización da flota, criterios de creación de emprego, de inclusión pois, de temas como marisqueo, por exemplo, e non esa tendencia neoliberal que está tendo a Comisión de Pesca, en concreto o comisario de Malta, que se chama Joe Borg, e que non está dando unha resposta á frota pesqueira galega, tamén en parte porque o Estado español non a está defendendo ben en Bruxelas. Falamos tamén da política agraria comunitaria. Cales deberían ser as directrices a seguir neste tema? Pois igualmente ter voz, voto e veto cando sexa necesario. Voz e voto tanto no Parlamento Europeo para defender as cuestións de política agraria e desenvolvimento rural do noso medio rural, para que fixe emprego, para que teña unha creación de emprego que non este producindo o que está pasando agora, que o noso sector gandeiro, o noso sector leiteiro este sofrindo tanto, este perdendo explotacións dende a entrada na comunidade, como foi o caso do agro galego, e a vez que este perdendo unha presenza nos postos de traballo, un peche de explotacións, como decía, pero tamén que se controlen as importacións, que se controle o prezo do leite. Non é normal que o custe de produción este sendo nestes momentos 37 céntimos e que o que se está pagando polo prezo do leite sexa máis ou menos 22-23 céntimos de euro. Por lo tanto, nos pedimos un control desas importacións que están vindo de Francia, porque hai estados que son excedentarios, sen embargo, poden importar e poden exportar cuota. E, por lo tanto, nos queremos que se aumente a cuota que ten o Estado español, porque, ademais, no caso do sector agrogandeiro galego, é insuficiente. Temos que importar, e nesa importación de cuota é onde entran as importacións estranxeiras. Queremos unha intervención pública no prezo da leite, unha intervención por parte do Ministerio, e así o demandaremos, por suposto, en Bruxelas, porque sí que se está axudando a outros sectores como o aceite, pero non ao leite, e é unha evidente discriminación. Cales serían outras reivindicacións que se plantexen en canto a este sector lácteo que está a sufrir unha crise tan dura en Galicia e tamén na provincia de Lugo por parte do BNG e de cara a Europa? Por suposto, defender unha reforma da política agraria. Nos vindeiros anos vaise reformar, en concreto, a partir do ano 2010, e o BNG quere estar ali e vai estar ali para defender o sector agrogandeiro e leiteiro galego. Non é normal que este sistema de cuotas non contemple unha maior e mellor redistribución da cuota. E temos que conseguir unha redistribución desa cuota para que o Estado español aumente e teñamos a posibilidade de que os gandeiros galegos que tanto invertiron, que tanto modernizaron, que se endebendaron en moitos casos, non sufran injustamente. É un dos exemplos máis significativos de que fomos moeda de cambio e de que ninguén nos defendeu en Bruxelas, nen os eurodiputados ou eurodiputadas do PP, nen do Partido Socialista, nen o goberno español. Por lo tanto, compre unha voz galega que fale en nome do agro galego, do pequeno agro, das cooperativas, e non da agroindustria, como está sucedendo polo caso do Partido Popular ou do Partido Socialista, que si defenden axudas para a agroindustria, pero non para os nosos pequenos produtores e as nosas explotacións que están sufrindo tanto na provincia de Lugo. Loitaremos de xeito positivo para que se consigan axudas europeas e se controle ese prezo e se consiga unha intervención pública.
un dos retos que tamén afronta a Unión Europea é a loita contra o cambio climático, que tamén incide no campo galego. Cales serían os plantexamentos que fai o BNG con relación a este tema? O cambio climático efectivamente está afectando ao noso medio ambiente, ao noso entorno, a nosa maneira de vivir. Pero é curioso que o agro galego foi moitas veces un exemplo de ecoloxía, foi observado mesmamente pola Comisión Europea como exemplos de prácticas de gandería, ao aire libre, de técnicas agrarias moi ecolóxicas e, polo tanto, creo que Europa tamén ten que aprender do agro galego e, polo tanto, nós defenderemos no Parlamento Europeo, na súa Comisión de Medio Ambiente, que exista unha ligazón entre as políticas dos sectores productivos, por exemplo, a agricultura e o desenvolvimento e o medio ambiente. Non poden ser políticas desligadas, teñen que ir moi ligadas tamén á creación de emprego, sustentable, a apostar tamén pola agricultura ecolóxica, dende logo que favorece tamén un uso do solo con pesticidas que non sexan agresivos, por exemplo, con que non se usen produtos químicos agresivos para o campo. E, polo tanto, nese sentido, traballaremos, non? A crise económica é algo que está afectando de xeito mundial e tamén incide aquí en Galicia. Que é o que pode facer o Parlamento Europeo para loitar contra esta crise económica? O Parlamento Europeo, como única institución democrática das institucións comunitarias, ten moito que decir nesta cuestión e fará unha lectura en clave galega sempre cando estea a voz do Bloque Nacionalista Galego para defender a situación que están tendo os sectores productivos perante a crise e a necesidade de axudas para combatela, non? Non é certo, como di o PP ou como di o PSOE, que estamos nunha situación grave dos nosos sectores productivos provocados pola crise global. Eso non é certo. Estamos nunha crise global, evidentemente, pero os nosos sectores productivos xa foron maltratados dende antes, dende a adhesión, e cunha falla de políticas de defensa durante todos estes anos en Europa e, polo tanto, compre unhas medidas directas de axuda. E, polo tanto, nesta crise, nós defendemos un modelo diferente de Europa, un modelo diferente, un modelo productivo frente a un modelo especulativo que defenden eles, apoiando, por exemplo, ao que vostedes saben, será o presidente da Comisión Europea, que é un fanático defensor das políticas neoliberais e das políticas de libre mercado, que non benefician aos nosos sectores. Polo tanto, defenderemos un modelo alternativo no Parlamento Europeo xunto con outras organizacións políticas que sexan de esquerda, que teñan unha visión social, unha visión productiva de creación de emprego, para defender no Parlamento Europeo medidas comúns de Europa para combater a crise, porque o que se está dando son axudas de Estado individualizadas, non hai unha resposta común por parte das institucións comunitarias e, polo tanto, o Parlamento, que ten a voz para elexir a Comisión Europea e tamén a voz para aprobar ese orzamento que incide sobre as políticas de cada día, terá moito que decir perante esta crise, pero ten que vir para defender aos galegos e galegas nesta situación da man do BNG, evidentemente. No eido educativo, o vindeiro ano implantarase o Plan Boloña en toda España e tamén en Galicia. Cal é a valoración que foi o Bloque Nacionalista Galego deste Plan Educativo Europeo? Si, é un tema ben contestado socialmente e no mundo universitario. Efectivamente, o Plano Boloña vai se implantar este ano. Nós o que solicitamos e o que pedimos e pediremos no Parlamento Europeo é unha maior inversión pública nas universidades galegas e, polo tanto, que non paguen os universitarios, que non pague a xente do común, moitas veces con poucos recursos, a liberalización que vai supor o sistema do proceso de Boloña. Polo tanto, que haxa unha compensación pública para que non sufran nen as universidades, nen, por suposto, os estudantes e estudantes, non? Hai moitas iniciativas descoñecidas que se levan a cabo dende o Parlamento Europeo. Para vostede, cal sería a iniciativa máis destacada que se levou a cabo no Parlamento Europeo nesta última legislatura?
No Parlamento Europeo, que ten grandes capacidades para poder incidir en múltiplos temas, e creo que un dos temas principais para Galiza foi o da seguranza marítima, no que, por certo, os eurodiputados e eurodiputadas do PP e do PSOE non tiveron un gran papel, non? Foron, curiosamente, membros da Cámara de outras forzas políticas que defenderon un reforzo da seguranza marítima que tan importante é para as nosas costas. Pero tamén, nesta pasada legislatura, a paralización, por exemplo, da famosa directiva das 65 horas, que foi devolta ao Consello, que é o órgano colegislativo xunto co Parlamento, onde están representados os Estados, o Consello, pois a devolución desa directiva das 65 horas, que viña proposta por Durão Barroso, o mesmo que apoia o Partido Popular e o Partido Socialista para ser presidente da Comisión Europea. Como saben, esa directiva que quería que traballáramos máis, que traballáramos moitas horas máis do que os sistemas de política social pois teñen implantados nos diversos estados, pois foi parada, e foi parada tamén pola intervención do noso grupo político ali, o Grupo Verdes, Alianza Libre Europea, presentando numerosas enmendas, non? Eu pregúntome que votaría o BNG se estivera na pasada legislatura. Por suposto, rexeitaría esa directiva. Como rexeitou a directiva de retorno sobre a inmigración, que foi un tema que, por certo, o PP español e o Partido Socialista votou a favor, e esa directiva aprobouse finalmente, sendo unha verdadeira vergoña, porque a mesma Organización de Nacións Unidas criticou esa aprobación, non? Un dos retos que se plantexa principalmente a Unión Europea é o levantamento desas fronteiras. Cal debe ser a política de inmigración que se leve a cabo en Europa? A Unión Europea está tendo unha visión moi pechada da cuestión migratoria. Está defendendo esa idea de Europa fortaleza, de Europa hermética, de Europa insolidaria, con un modelo de control de fronteiras, e é evidente que todos estamos de acordo en combatir a inmigración ilegal e en combatir este tipo de políticas das mafias, que moitas veces son as que xeneran que haxa redes en materia de inmigración, pero é unha evidencia que hai unha pobreza enorme no mundo e que Europa non pode ter os ollos pechados á situación de moitos países que viven tanto en África como en América Latina, e polo tanto ten que ter unha visión moito máis solidaria dende o punto de vista comercial, para crear emprego neses países, para que non haxa inmigración, e solidaria dende o punto de vista de que Europa está sofrendo unha situación demográfica moi grave e claro que precisa man de obra. A min pareceme moi cuestionable o que está facendo o Parlamento Europeo e a Comisión e o Consello en materia de inmigración, e dende logo BNG vai defender, porque nós tamén creemos que a emigración, como así foi a emigración galega, debe de ser ben tratada e non tratada como unha delincuencia, non? Pois defenderá un modelo solidario, pero un modelo tamén que invierta na creación de emprego en acordos de cooperación neses países nos que está habendo unha migración tan grave, non? En Europa tamén se plantexa a revisión e supervisión dos dereitos fundamentais, pero ata que punto debe chegar Europa nesa supervisión ou nese papel de vixía dos dereitos fundamentais? Debe chegar hasta un punto que non interfera efectivamente nos sistemas propios de cada territorio, de cada estado, de cada nación. Pero ao mesmo tempo é interesante que dende Europa se marquen determinadas pautas que garantan as liberdades públicas, que non haxa unha tendencia á baixa, como se estaba producindo con este deseño de políticas tan neoliberais contra os dereitos fundamentais, como pudo ser o caso da Directiva Retorno, non? Nós defendemos un modelo democrático que teña en conta a voz dos povos, que teña en conta o dereito a producir, que non presente vetos, como pode ser o tema da construción naval, que efectivamente hai unhas discriminacións tamén en materia productiva, non simplemente en dereitos fundamentais, e ao mesmo tempo unha Europa que garanta liberdades, que sexa laica, que non obrigue a ter unha determinada religión, e unha Europa con estes estados conservadores, como estamos vendo en Francia ou en Italia, que teña unhas pautas mínimas democráticas de recoñecemento das nacións como a nación galega, non?
O Bloque Nacionalista Galego apunta no seu programa que debe defender outro modelo de cohesión territorial. Que quere dicir isto? Cohesión territorial significa o grado de desenvolvimento cos fundos estruturais, por exemplo, que viñeron dende Europa para que un territorio determinado, a nación galega, teña un mellor avance, unha maior implantación de políticas de creación de emprego, teña uns niveis de renda que converxan co resto de Europa, teña mellores transportes e, sinceramente, este criterio de converxencia social e económica non se cumpliu. En todos estes 23 anos que levamos, non se cumpliu. Vese fundamentalmente no caso dos transportes. Non é normal que no caso da provincia de Lugo non haxa unha rede de transportes que artelle o territorio cando aquí se recibiron fondos estruturais en numerosas cuantías para artellar, para cohesionar, para ter unha rede ferroviaria. E non é normal que non haxa unhas verdadeiras conexións que converxan con outras cidades galegas, Lugo con outras cidades galegas, tamén con o caso de Asturias, o caso das provincias de Castela e León, e tamén, evidentemente, co resto das conexións de transporte, porque Europa está fomentando de transporte público, por exemplo, en materia de autobús, de transporte que favoreza que non haxa que usar tanto o automóvil. Europa está apostando por o ferrocarril, por exemplo, como un modo de transporte sustentável. E no caso da provincia de Lugo, brila pola súa ausencia, as conexións coa meseta, etc. E, polo tanto, nos defendemos un modelo de cohesión económica e de cohesión social e territorial que teña en conta as particularidades, a situación demográfica, que non se liberalicen, por exemplo, os servizos postais, como está pretendendo a propia Europa. Con Galicia, outro modelo de Europa, outra idea de Europa, ese é un dos lemas do BNG de cara a estas eleccións europeas. Cal é a idea de Europa que defende o BNG? Unha Europa que teña en conta aos povos e as nacións. Unha Europa solidaria, que converxa territorial, socialmente. Unha Europa que cree emprego. Unha Europa da cultura, do patrimonio cultural, material, como a Muralla de Lugo, por exemplo, inmaterial, tamén das linguas, onde se respete a nosa lingua galega como unha lingua europea e universal, unha lingua que nos permite chegar a 3 continentes, que ten un valor, unha historia, un modelo de Europa que poña solucións a crise, non como está facendo o Partido Popular e o Partido Socialista, que teñen a mesma idea de Europa, esa idea economicista, neoliberal, que defendía o Tratado da Constitución Europea. Nos queremos unha Europa verde, ecolóxica, antinuclear, unha Europa que cree emprego no noso agro, no noso mar, que non destrúa emprego, nin destrúa barcos, que permita producir co levantamento do veto, a construción naval tan importante para outras comarcas como Ferrol, e tamén unha Europa das mulleres e dos homes, é dicir, da igualdade, onde se cobre igual por o mesmo traballo, unha Europa dos maiores para que teñan unha serie de prestacións públicas, de asistencia, de sanidade, unha Europa de educación, na que a educación sexa por igual para todo o mundo, e unha Europa de integración tamén para os colectivos inmigrantes, que no caso de Burela pois é efectivamente un exemplo, non? E tamén, por suposto, unha Europa que cree a idea que Galiza é unha nación europea e, polo tanto, ten uns dereitos que deben de ser respeitados como calquera outra nación da Unión Europea. Ana Miranda, candidata do Bloque Nacionalista Galego ao Parlamento Europeo, moitas grazas por acompañarnos esta noite. Moitas grazas. A vostedes invitámolos a continuar coa nosa programación especial Eleccións mañá, co debate das xuventudes dos 3 partidos principais, Partido Popular, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego. Esperámolos, como sempre, o vindeiro mércores na entrevista. Boa noite.